E tamén mala fin de semana da terceira federación. O Boiro caeu co Estradense nun duelo marcado pola chuvia, mentres que o Noia equilibrou forzas co filial do Lugo para sumar un empate. A 18ª xornada da terceira federación estivo pasada por auga e os resultados non foron os agardados para os equipos da comarca. O Boiro foise de baleiro nun duelo co Estradense marcado polo Barro e a expulsión de Araujo. O Noia volveu a sumar ante un rival do nivel do Lugo B, despois de amosar as súas virtudes no eido defensivo. O Boiro regresaba a Barraña coa intención de brindarlle a súa afección unha vitoria, pero o conxunto dirixido por José Tizón non puido co Estradense nun campo embarrado pola choiva. A intensidade marcou o primeiro tramo deste duelo entre dous aspirantes a estar na parte alta da clasificación, pero os locais tomaron o coiro e comezaron a xerar perigo coas súas chegadas. Conforme avanzaba o duelo, o Estradense animouse tamén en ataque, pero o 0-0 mantíñase ao descanso. Tras o paso por vestiarios, todo mudou sobre o verde e os visitantes atacaron con máis ímpeto a área boirense. E a hora de xogo inauguraron o marcador co tanto de Padín. Gol seguido aos 2 minutos do 0-2. Tizón moveu o banco e entrou Casais para darlle velocidade aos locais, pero no 75 o colexiado expulsou por vermello directo a Samuel Araujo, quedando o Boiro en inferioridade. Aínda así apertaron e no 87 conseguiron reducir diferenzas logo do gol de Víctor Casais. Buscaron empate a desesperada, pero sen éxito. Segunda derrota seguida do Boiro, que pechou a xornada quinto. Sabíamos que nos enfrentábamos a un rival potente, que no venía haciendo unos buenos resultados en las últimas jornadas, pero sabíamos que tenía un potencial. Es un equipo con gente veterana, con experiencia, que se iban a adaptar muy bien al terreno de juego, como así fue. Y bueno, tuvieron ahí 2 pinceladas que nos pillaron así un poquito despistados y nos penalizaron. Y contra estos equipos pues te penalizan y después es muy difícil revertir la situación. E o Noia afrontaba unha difícil saída xa que visitou a Cheda e o filial do Lugo, sexto clasificado. Os brancos precisaban sumar para intentar sair do descenso e poderon facerse cun punto grazas á súa gran defensa. O equipo dirixido por Luis Bonilla conseguiu deixar a súa portería a cero logo dun inicio no que os dos conxuntos buscaron o dominio. O Noia estaba ordenado sobre o verde e os locais fixeronse co control do esférico, creando as primeiras ocasións no minuto 7. Os noieses premian a saída de balón do Lugo e estaban ben plantados atrás, impedindo que os locais finalizaran as súas xogadas, pero os visitantes non foron quen de crear perigo na primeira metade, que se pechou con Brais evitando o gol lugués. Na segunda metade repetiuse prácticamente o guión, pero os noieses deron un paso adiante en ataque, pero sen éxito. O Lugo foi incapaz de desarmar a defensa branca, polo que o 0-0 final lucía no marcador. Un punto máis que suma o Noia, que segue en descenso e ten a zona tranquila a 3 puntos.